Xa recibimos moitos vídeos esta semana, moitas gracias por enviálos. Este é un pequeniño resumen, un pequeniño resumen do que nos mandou a xente, mirad. Hola, son Juan Jiménez. Seguramente me recordaredes por liar la parda piñeira no bamboleo, por liar la parda co Genian Style, por liar la parda de despido na Volta Ciclista a España, ou directamente por nada, porque tampouco foi pa tanto. Eu estaría disposto a tatuarme o logotipo do Land Rover no caso solo de que sea eu elegido. Mister, ¿vistes estes vídeos? Pues así no, gracioso, ¿sabes? Vídeos no, moitas gracias a todos por mandar e seguidenos mandando vídeos, vale. Podedes participar e podedes xogar con nos aquí, participar e vir a pintar a mona con nos o Land Rover.